En Cambados había ganas de entroido e a festa volve por todo alto. Faino iso sí, aínda nun formato diferente, adaptado á situación sanitaria. Non vai ser un entroido normal, intentaremos que sexa case normal, pero bueno, sabedes que eso tamén vai depender un pouco da propia evolución da pandemia, que nos contamos con que, bueno, de aquí a fin de mes, de aquí a esa última fin de semana de febreiro, pois xa estemos en niveles que nos permitan pois achegarnos un pouco máis á normalidade, non? Entre as propostas, o Concello recupera a Túa cara sóname e as actividades infantís. Tamén o desfile de carrozas e maquetas o domingo 26. O percorrido rematará na Praza de Fefiñáns. Haberá música e haberá tamén pois xa a elección das mellores carrozas, e tamén se anunciarán os premios acompañados pois por Zona Centro, que tamén estará con nós e serán os que configuren os xurados junto con membros da Concellería de Cultura. Tampouco faltará este ano o concurso de disfraces e comparsas o martes de Entroido. Que en principio tamén vai para o Parque de Torrado e en caso de choiva pois iría para o Auditorio da Xuventude, bueno, fundamentalmente polo tema da comparsa, ademais polo sonido, e, bueno, porque entendemos que tamén é un lugar axitado para elo, non? O Concello ten previsto facer a maioría das actividades no exterior, aínda que reserva un plan B para todas as actividades por se acaso chove. Ademais do baile dos maiores, varias das propostas trasladaranse ao Salón Peña. Sabedes que estábamos ansiosos por poder utilizar de novo esa infraestructura. E para rematar o Entroido, o mércores de Cinza o Concello quere facerse viral queimando o Benidorm Fest. Podemos decir que se está preparando agora mesmo o que vai ser a maqueta do Benidorm Fest, que se procederá a queimar na praia de Santomé. Non vos podo decir nada máis, o sea, evidentemente terá, hai que guardar algo tamén de secretismo en torno a isto. Ademais de gozar do Entroido en formato presencial, moitas das actividades poderánse seguir de xeito virtual a través das canles do Concello.